Pues eso, buen día. Moitas gracias por vir, por acompañarnos. Moitas gracias a Follas Novas por apoyarnos outra vez, porque xa somos como da familia, e veñamos máis veces. Xa sabedes que María José é a terceira novela que publica, xa leva 9 obras publicadas individualmente, entre elas algún conto que tamén estou eu. E tamén moitas outras participacións, unhas 20 máis ou menos, non? En obras colectivas. Moito escritor. Hoxe presentamos aquí os 242 días de... Bueno, os 242 días de Teresa Prieto. Para empezar, en vez de contarvos nada, María José, eu, imos ver unha sinopse da obra que fixo a editorial. E despois, xusto despois, se vos engancho, unha pseudo-entrevista, entre comillas, porque é unha entrevista coas preguntas da editorial, pero gravada por María José, unha colaboración que logo nos vale? Entón, primeiro, animámonos un pouco con... Imos ver se funcionan as minhas capacidades. Teresa Prieto se ve obligada a aceptar un trabajo de agente inmobiliario en la empresa de su tío esposo. Debe vender un piso en un periodo de tiempo absurdo y en plena crisis de la burbuja inmobiliaria. Las dificultades y las sorpresas relacionadas con la venta del piso serán las menores a las que tendrá que enfrentarse. Aí se lle damos o servicio, que non me daba conta. Ai, non. Ah, non, a dereita non. Está así, o da dereita o último. O da dereita o último. Hola, estamos en el Parque del Paraíso, una vida del siglo XVII, y con esta historia de una que se motivos principales, porque yo soy mujer. A ver... Esto no me pasaba nunca. Bueno, pues tiene que explicar. Abreviaba. Ahora toda velocidad, tiene que acabar pronto. No sé por qué. ¿Cómo hablas, María José? Bueno, no contábamos con esto, pero no. ¿Esta velocidad normal? Sí, no. Ahí, Ahora sí. vamos bien. Ahí. No puedes, no. A ver si hay suerte. Toca cruzar lo que... Aquí va. Hola, estamos en el Fuerte de Valparaíso, unas ruinas del siglo XVII, que comúnmente aquí en Coruña se le denomina Castillo de Iris. Desde aquí contestaré encantada a vuestras preguntas. Porque me gusta dar protagonismo a la mujer, y por dos motivos principales, porque yo soy mujer y porque también me gusta reivindicar el papel en la sociedad de nuestro género. Eso no quiere decir que no haya protagonistas masculinos realmente potentes e destacados en mis tres obras. Pues a mí siempre me ha interesado la psique humana, con sus contradicciones, con toda esa complejidad que la conforma. Y en los 242 días de Teresa Prieto se enfatiza más, si cabe, este tipo de problemáticas emocionales y mentales. Vais a ver en algunos personajes una evolución en ascenso, y también, por otra parte, se toca fondo, algunos personajes tocan fondo. Pues desde luego, porque cada personaje tiene su vida particular, diferente a los demás,
y me gusta mucho enfatizar eso, sus particularidades y lo que lo rodea, su entorno. Pues Teresa Prieto es una joven tímida y antisocial que se ve obligada a trabajar en la inmobiliaria de su tío Esteban. La misoginia de influye negativamente en su primer intento de trabajo, porque se le encarga un reto que es realmente muy complicado en 2013, que es formar y vender un piso en plena crisis del sector. Todo surgió de un hallazgo casual de una carpeta en mi casa que contenía mucha información de datos y comentarios acerca de una venta de un piso. De ahí tomé datos reales y luego también he añadido otros ficticios para conformar la trama principal. Y en cuanto a personajes, pues yo destacaría a Genines, que realmente era una persona real con ese nombre, a la que yo quiero homenajear en la novela, y que además, aunque se puede considerar un personaje secundario, tiene importancia en cuanto a Teresa Prieto, porque le enseña el valor de la amistad. Bueno, pues por dos vías, por la de la cercanía, de la vida cotidiana, del entorno que me rodea, que es una buena fuente para mí de información y de sugerencia, y también por otro lado pues mi imaginación libre, tengo mucha imaginación y bueno, eso me ayuda a crear estas fantasías en forma de novela. Bueno, en mí se me revolotean ideas así para futuros proyectos, pero realmente a día de hoy no tengo no tengo ningún proyecto serio. Lo que quiero es paladear, embeberme de los comentarios de los lectores, de las lectoras que lleguen a mí y que me hagan enriquecer como persona y aprender. Quiero ahora, para finalizar, agradecer a Alfonso, siempre ayudándome en todo lo que le pido, y a Ricardo Pérez, el editor del editorial, por haberme dado una nueva oportunidad hacia mi escritura. Gracias a todos y a todas. Estos libros están en YouTube, así que los recupero porque para a presentación así é forma de paráfrase. Ante todo, xa dixo Margarita, pero moitas grazas a vos por estar aquí comigo, para acompañarme. A librería Follas Novas, a histórica librería que outra vez nos abre as portas en Agarimo para facer esta presentación da miña terceira novela. Que podía engadir eu ao que xa dixen neses vídeos? Pois que a obra, por un lado, é un camiño de aprendizaxe de Teresa Prieto a protagonista, pero non a única, xa o digo agora, porque Teresa Prieto vai aprendendo que é a vida, é unha rapaza que con 19 anos é antisocial, tímida, profundamente tímida, que se ten que enfrentar a unha situación inesperada que é ser axente inmobiliaria para traballar co seu tío Esteban. Eso que significa que vai vencendo obstáculos. Ela é un personaxe que podemos decir que é positivo, o seu ascenso é positivo. Porén, hai personaxes que van para baixo, ou seja, podese dicir que tocan fondo, que son Esteban, que é o tío, Mimi, por exemplo, que é unha das dúas fillas de Esteban. Perdón, Mimi é positivo, Modesta, que era a muller de Esteban, son os que tocan fondo. Que pretendía, igual me estou saltando o guión, pero da igual, que pretendía facer eu con esta novela? Que pretendía mostrar eu? Pois que a vida se pode cambiar nun instante ou nada, en cuestión de horas, minutos e tal. Calquera de nós podemos decir que cando menos o esperamos
poden nos cambiar o ben para ben, mellor dito, ou para mal. Eu pretendía facer unha obra que reflectira a fragilidade do ser humano, de como non podemos estar nunca seguros nunha situación porque podemos cambiar sin nós quererlo, claro, dun xeito brusco ou non. A novela, se vedes que ten esos 242 días, é un tempo moi breve, son menos de 8 meses. En menos de 8 meses hai uns cambios moi vertiginosos, moi rápidos, pero que son creíbles, penso eu, porque a vida a veces damos unha volta completa en, como digo, un pouco tempo, non? Eu pretendía precisamente iso, non sei se o conseguín ou non, os lectores que están aquí, os que me lean, pois poden dicir que non, ou que o logrei ou que non, pero ese era o senso máis profundo da miña obra, non? Revertir esta situación, non? Dos cambios bruscos e de como unhas persoas ascenden na súa vida e outras van hacia baixo. Non sei, que sei un pouco... Non te preocupes. A estrutura da novela cambia un pouco con respecto ás anteriores que fixeches. Bueno, antes de que me esqueza, eu quero ponderar a portada desta rapata que está aquí, de Cristina Ansede, que é a nosa sobrinha, casualmente, pero podemos ser, que é unha arquitecta multipremiada, brillante, e que ademais ten un sentido da arte moi profundo, e por eso fixo unha portada que enamora a todos, e a todos eles. Sí, deron unha palabra. Pois ao final temos unha sorpresa para ti, ao final non podes marchar sin ele, non? Non me vale. Así que nada, dicirme da estructura. A mí gusta moito proporme máis retos, cada vez que escribo unha cousa nova, non quero que sexa igual que a anterior. Entón, neste caso, esta novela ten cambios con respecto ás outras dúas novelas. Aquí moitos xa vistes as dúas anteriores, las Estrellas de Patricia de San Tomé e a Reescribendo a Sofía. Se vos fixades nun dos aspectos, o tempo e o espazo, tratanse nun xeito diferente aquí con respecto a elas. En elas, por exemplo, no tema do tempo, aquí xa vedes que xa está no mesmo título, hai uns días marcados. Dentro, xa vedes a novela, vedes que estamos situados no 2013. Aquí tamén, por certo, vou misturar cousas, pero no 2013, por que está situado? Bueno, porque o cartafol que eu atopei na miña casa era de unha venda desa data, que xa veredes pronto a quen corresponde ese piso que se está para vender. Pero quero dicir que 2013 é un ano en que a burbulla inmobiliaria, que saberá moito Cristina do tema, estaba presente, ou seja, a do 2008 perdurou, según algúns estudos, ata 2015 podemos falar que chegou máis ou menos ata 2015. É o que vin eu por aí, non son estudios profundos ni nada, pero vin así xa. Entón, por que é importante situarlo nesa data? Porque no medio dunha crise, porque o reto que lle propón Esteban a Teresa Prieto, cal é? Que venda, que reforme primeiro e que venda despois un piso pequeno un máximo dese tempo, de 242 días. É unha cosa moi difícil nunha época na que é difícil vender. Por eso, entón, falábamos do tempo. Está claro que nesta marcase moito. Que pasaba con as outras dúas novelas? Que, bueno, salvo no diario que aparece en Carolina San Tomé, que sí que hai datas, o tempo é impreciso, non se está marcando un tempo determinado, unha época, un ano, ninguna das dúas. A segunda novela, Reescribendo a Sofía, falase da Coruña, falase que suceden unhas cosas, vaise atrás no tempo situándose en Oviedo, pero tampouco podemos decir isto é xusto no mes de tal ano, non sei. E aquí xa vedes que houve un cambio bastante notable. En canto ao tema do espazo, que era outro tamén relevante, tamén hai un cambio. Que pasaba con as outras dúas novelas? Que o espazo, como era o espazo ali? Pois o espazo estaba moi marcado. Ali falábase de Mourenzo, falábase de Santiago na primeira, da Coruña na segunda, e nesta non hai referencias claras, non hai nomes de ninguna cidade, solamente se di que é unha cidade en tamaño medio con mar, en Galicia, dice que está en Galicia, pero non quixen poñer ninguna ubicación concreta,
porque pretendía que calquera lector de España, dos que me leen por España, que se sintiesen un pouco identificados con como era, que non se fosen daqui. E tamén, bueno, porque o único detalle que sí, pues da Coruña pode identificar moi ben é a avenida de la Cascarilla, que é a rúa que puxía Cascarilla por chiscarlle o ollo aos coruñeses por lo de cascarilleiros. Pero por lo demais, é moi curioso que unha obra inmobiliaria, entre comillas, sexa unha obra na que non se fai referencia nin a prazas, nin a rúas, nin a nada disso. Eso pretendín facer esos cambios mesmo. Moi ben. Falaches antes de Gelines, se nos podes contar un pouco máis de por que metiches a unha persoa que existeu de verdad, real, nesta novela, e falarnos un poquinho de Gelines. Gelines, como dixen nunha carta de lector que tive a oportunidade de ler diante dela antes que uns anos antes que morrera, pois é unha gran muller, era unha gran muller nun corpo diminuto. Era unha muller que tiña unha gran minusvalía, iba nunha que se chamaba moto, que era unha cadeira motorizada, vestía de cores moi chamativos, andaba co pelo moi curtiño, de tipo verso negro, azul. E ides ver nos vídeos que quedan a continuación como era en realidade, con unhas fotos que recuperei, non? Que tiña esta muller de bo, que tiña todo bo, o sea, era boa persoa, era simpática, alegre, bondadosa, vamos, tiña todo. Eu penso que era unha persoa exemplar. Non lle impideu a súa minusvalía, non lle impideu ir a Nova York, o sea, foi a un montón de sitios, fantástico. Entonces, como podía facer un homenaxe a ela? Pois poñéndoa, previamente preguntei a súa sobrinha se estaba de acordo con que a nomeara o seu nome real e falase dela integrándoa como un personaxe. Díxome que era unha honra para ela, entonces eu fixeno. Xa digo, as situacións evidentemente son inventadas ou son creadas, pero a súa personalidade é tal cual se aparece na novela. E xa digo, era a miña homenaxe que estou moi orgullosa de poder facela. A parte de Gelines hai moitas persoas aí nesa novela. Consideralo unha novela coral ou cantos protagonistas ten? A ver, eu penso que é unha novela coral no senso de que os personaxes, incluso os que podemos considerar secundarios, todos teñen unha función na novela. Entón, todos teñen relación, non todos entre sí, pero sí uns cos outros van encartando o que é a historia. Pero se teño que elixir protagonistas, por suposto, Teresa Prieto, pero tamén dous máis, que son Esteban e Mimí. Eu penso que ese triángulo de personaxes, esas intervencións súas, esa vida súa que aparece nas líneas da novela, son as que están predominando sobre as demais. Pero despois hai personaxes, a mesma Gelines non é un personaxe central, por suposto, pero para que sirve na novela? Para amosarlle a Teresa Prieto, esta rapaza que está aprendendo, como xa digo, o camiño ou valorar a amizade. É basicamente o que ensina Gelines. Gelines tamén me sirve para a seguinte pregunta. Nas túas novelas, son novelas, sempre hai poesía e sempre hai música. Como muller dun bo músico tamén é normal, é un excelente músico. Pois contanos como está integrada aquí a música mala poesía. A música está, por un lado, está a música que lle gusta aos protagonistas ou que están, por unha razón ou por outra, están esa música, esas cancións, estos cantantes están nas súas querencias musicais. E por outro lado, está a música que Gelines, que facía excursións, que se me esqueceu dicilo, que nós coñecimos en excursións que ela organizaba, sempre cantaba, non? Entón, cantaba, enlazaba unhas cancións con outras, e nós, quixen facer un vídeo que logo veredes da música que recolle un pouco toda a música que se nomea e que tamén
e que tamén, bueno, se nomease, está sempre presente aí, das excursións de Genines. Aquí Jesús Maseu fixemos un exercicio de memoria para lembrarnos de algunhas concretas para poñeras aí no vídeo. A poesía, non fixen a miña homenaxe a poesía, nunca pode estar longe de min a poesía, porque eu considero novelista, pero tamén poeta. E creei un personaxe que se chama el Robaversos. Robaversos é un home, se supón que un todo adorable, como diríamos nós, que vai pola rúa e que vai dicindo poemas que pensando que son seus, que son de famosos, de poetas famosos ou que son da tradición e tal. Ese personaxe que aparece de repente, que alegra a Teresa Prieto cando o ve, tamén ten un seu significado, pero non quero desvelarvos moi ben por que é importante, en certo modo, para a personalidade de Teresa, porque iso é mellor que o vexades vos. Tamén é o de sempre, intentar poñer a obra con etiquetas, é dicir, onde a ubicas, que tipo de novela é? É psicolóxica? É que... A ver, estamos como sempre no meu mundo literario, sempre teño moitas dúbidas de onde etiquetar. Eu traballo nunha biblioteca, verdade, Edith? Traballamos nunha biblioteca e temos todo etiquetado, pero a mí non me gusta nada iso, porque realmente, eu polo menos cando escribo non estou pensando vou facer unha novela de misterio, vou facer unha novela e tal, non estou pensando en etiquetar nun sitio determinado. Entón, que sai ao final? Pois unha mistura de cousas. E que hai aquí? Eu penso, de todos os xeitos nesta novela, penso que predomina o tema psicolóxico, por o tema que dicíamos antes de pasar da tristura á ledicia ou ao revés, non? De que para mí os personaxes é importante profundizar un pouco neles para ver que é o que pensan, que é o que fan, que é o que deciden facer. Psicolóxico por encima de todo, quizáis, pero tamén é de misterio, porque aquí hai unha persoa desaparecida que marca moitísimo a historia. A consecución do final ten moito que ver con o misterio que hai. Tamén hai humor, porque non podo facer novelas sin que haxa un pouco de humor. Sobre todo personalizado en todos os personaxes, sobre todo que son Rubén, que é o que vive porta con porta co piso que se quere vender, ou a Adriana, que está máis interesada en comprar o piso que se quere vender. Entón, esos son personaxes que me tenen moito xogo e que me parece que me quitan un pouco de ferro o desasosego que mostra a novela, porque a novela ten un fondo evidentemente triste en xeral, pero que creo que se fai máis deladeira desa maneira. Bueno, imos poñer un vídeo que ten anacos, pequenas mostras de que vai a novela, as sacadas da novela, e logo poreivos para animaros un pouco que se quede de bailar. A velocidade. Vai andar outra vez. Unha selección para mí. La aprendiz de gestora inmobiliaria no quería dejar pasar por alto el más mínimo pormenor. Llegados al edificio, la fachada no tenía aspecto descuidado ni viejo, bien pintada y en un llamativo ocre claro. Entraron, no vieron a ningún vecino, no había ascensor, las escaleras eran viejas y muy incómodas de subir, al existir demasiada separación entre peldaños. Teresa pensó que menos mal que se pararon en el tercero. La puerta de la vivienda se veía de escasa calidad, por lo que resultaba insegura. Incluso chirriaba un poco al traspasarla. Descripción completa. Particular vende piso de 43,26 metros cuadrados en la avenida de la Cascarilla. Un dormitorio, un baño, salón comedor, cocina independiente equipada con electrodomésticos, vitroinducción, lavadora a estrenar, nevera, microondas, horno eléctrico,
campana extractora, batidora, suelos, tarima flotante y plaquetas de grés cerámico. Ventanas con doble acristalamiento, primarit, postilobatientes, portero automático, carpintería interior Sapelli, puerta de entrada blindada. Exterior, vistas despejadas, soleado, amueblado, listo para entrar a vivir, recientemente reformado. Zona tranquila, bien comunicada, próxima a parques, hospitales, bibliotecas, mercado municipal, supermercados, bancos, playa a 500 metros, parada del bus urbano delante del edificio. Precio 80.000, negociable. Teresa se sentía tan orgullosa, tan satisfecha, que le salió una carcajada. Cuánto tiempo sin reír. Mirando y remirando las características anotadas, concluyó que le encantaría comprarlo, si tuviese dinero. Estaba reformado según su gusto y no pensaba que hubiese en el mundo ninguno tan bonito como él. Teresa Prieto odiaba ser el centro de las miradas. Por eso dejó de ir a estudiar a la biblioteca del barrio. No soportaba que levantasen la vista a los usuarios y las usuarias supuestamente estudiando o leyendo un libro cada vez que entraba alguien por la puerta. Y eso que yo no taconeo. En casa de la familia González Arce, el panorama reinante no invitaba a las bromas ni a las risas. Semejaban a una relación entablada por personas desconocidas en una estación de servicio de una autopista, apoyadas en la barra, con la mirada perdida, abrumadas por sus problemas y sin ilusiones que las impulsasen hacia el bienestar soñado. Otro ser más singular aún era una persona muy pequeña, vestida con ropas de colores llamativos y el pelo azul a lo garzón, que prácticamente volaba por la acera en una silla eléctrica adaptada, en la que iba de pie. Cuando pudo verla más de cerca, comprobó que se trataba de una señora mayor, aunque con aspecto de niña. Tuvo oportunidad de escuchar su voz, tan infantil como su aspecto, cuando le pidió que le pusiese un amplio chubasquero verde oscuro, pues amenazaba lluvia. Le dijo: «Muchas gracias, cariño», y añadió que tenía prisa, pero que otro día hablaría. Está tocando Jesús por el fondo, non me dixen, pero está tocando. Non se oye moito porque me vale tanto. Vale, de quen era o piso entón? María José. Pero non nos vendí por 80.000, xa me gustaría. Pero bueno, Ponemos la música todo. sí, A ver si cantamos o bailamos. Vamos a ver. En canto que ya está. Y luego te pasa. A ver si queda cosa. Sigue cogiendo. Todos estes, a sabedes, están no canal dela en YouTube e podedes entrar a suscribirse. Non costa mucho. E aumenta o programa. Moitas gracias. Hombre, claro.
radio, baila, ¿Dónde está el amor del que tanto hablas? Que no nos sorprende, rompe nuestra calma. Y nos dieron las 10 y las 11, las 12 y la 1 y las 2 y las 3. Y desnudos al anochecer nos encontró la luna. Ahora viene la marcha. Ahí sí que no pasaba. Estas se cantaban en autobús. Sí. Esa señora no. Ay, qué bien lo pasaba. Alza para arriba, pollicinella, catapum, como los muñecos de Delfín. Allá es el rancho blanque, oye a donde Ya estaba rozando tu marido. Sí. No, que no te ves, cantaba, Agora veñen os créditos, as cancións ordenadas por orden alfabética da literación, todas as que están aí. Eso xa me di Margarita, está no YouTube, se queres verlo. Vale. Se podes ver. A ver, podemos suscribir ou non. Vale. Pode ser ver se queres suscriptor. Bueno, aquí o mellor non pasa demasiado rápido. Ben. Pasan todas ou paso? O que queres? Agora só queda o poema e o agasallo a Cristina. Olha que caramba, non sabía que Agasallo para Cristina. seguimos co poema que sempre nos regala un poemalla con un poemiña especial para o día. Vale. Como está centrado na obra, como sempre fago, estes poemas son centro-me na obra e falo un poquinho onde estou situada. A temática é triste, na realidade da obra, entonces o carácter deste poema é basicamente triste. Construindo cegos. A cidade respira loumiños de cemento, mentre uns rañaceos de soños sanoma. Os erros da inexperiencia dunha nena muller fan esquecer os medos. A cidade ten feras nas fiestras, tolos encantadores nas rúas, homes doentes e femias apoucadas e soas. A tristura rube as paredes esvaradías,
Porén, os sorrisos aplacarán a dor da derradeira orballada e do sol adoecido na pel. A cidade ten vida e ten morte. Ás veces, as lousas caen dos tellados e tentan esmagar a fouteza. Teresa Prieto non deixa de aprender que non ha de perder folgos. A ilusión renace entre follas novas, nas páxinas dos miles de libros que aquí se amosan e coa amorosa xente da Bella Compostela nesta brillante mañá de inverno. Ai, que bonita. Simplemente como introducción a Santa Cristina, como diría a canción, 20 años no es nada. ¿Qué será? Yo no sé nada, tampoco. Este no está a la calle, ¿eh? ¿No está? No está a la calle de YouTube. Ah, vale. Está inédito para todos. No lo veo ninguén. Coño, sí que va, ¿eh?